Hay una exposición de motivos de tres nuevos parágrafos con el siguiente texto. A reducción del número de explotaciones que se produjo por la desaparición, sobre todo las de vacún de leite, condució a situación actual de vacas en tierra y terras en vacas. Bajo pretexto de modernización para adaptarse a las cotas de leite impuestas por el Tratado de Adhesión al Mercado Común, la inmensa mayoría de las explotaciones desaparecieron y otras fueron empurradas a endeudarse para adquirir cota y a adoptar un modelo de alimentación basado en la compra en la producción y no en la producción de la tierra. A efectos de la política agrogandeira predominante en los últimos 30 años, arruinaron o rural, pero también perjudicaron gravemente el comercio de las vilas. Más o más grave fue la liquidación del sistema sinuino de producción de alimentos, eficiente y respetuoso comedio, no canto de promover una auténtica modernización que debería centrarse en seguir mejorando la producción de la tierra. Partimos, pues, de una absoluta falta de autocrítica y de análisis crítico de las actuaciones que nos trusieron hasta la situación actual de nuestro agro. O mayor problema de este proyecto de ley es o mismo que o defecto xeral que ten casi todo el labor normativo del Partido Popular, que se manifiesta todos los años en la ley de orzamentos. Hay una permanente ausencia de un proyecto estratégico para el país, para todos y cada uno de los sectores productivos sobre los que di querer actuar. Pártese de una diagnose falsa y muy parcial de los sectores sobre los que se pretende actuar. Cuando para situación sangrante se establecen líneas de actuación, tienen tal cativo respaldo económico que resultan fume, propaganda o fuegos de artificio. Pues aquí también el proyecto de ley de mejora de estructura territorial agraria de Galicia no parte de una diagnose sobre la actual situación do agro y e las causas do devalo en los últimos decenios en los que el PP gobernó a Xunta con sus dos breves respiros para el país. Un agro condenado desde los tres partidos del régimen del 78, Partido Popular Socialista y Partido Comunista, avalaron y defendieron una entrada en el mercado común en unas condiciones ruinosas para nuestro agro. Tenían razón las labregas y labregos cuando berraban mercado común europeo, ruina do povo galego, en las movilizaciones de los años 80 y 90. O mercado común supuso, eso sí, integrar un casi monopolio de los alimentos a las multinacionales europeas. Ducias de miles de explotaciones agrarias desaparecieron porque los labregos fueron literalmente expulsados por las cotas lácteas. O abandono redor rural no caeu do ceo, ni fue froito do arrastre de una industria o comercio pusiantes como ocurrió en otras latitudes. O aumento de los incendios tampoco consecuencia de ninguna maldición. O embellecimiento de la población do rural tampoco. Es en sermos conscientes de las causas que nos trusieron a esta situación de verdadera emergencia social, ecológica, económica do agro galego, difícilmente podremos remediar nada. Deteñome en lo que fue la liquidación del sector lácteo por la importancia cuantitativa y porque estamos a ver agravada la situación no que queda de él. Las políticas de la Xunta orientanse en los últimos 25 años a ocultar la liquidación del sector lácteo y do agro, con políticas de modernización que no resultaron otra cosa que concentración de la producción en un número reducido de explotaciones con base territorial insuficiente y cada vez más dependientes de la compra de alimentos para o gando. Además, tuvieron que endeudarse para mercar cota y ahora senten lógicamente estafados, en muchos casos en riesgo de desaparición. A boas horas, mangas verdes con mellora da estructura territorial agraria de Galicia para moitos gandeiras e gandeiros. Primeiro liquidaron as pequenas por non modernas e agora deixan morrer as que se modernizaron seguindo as directrices dos gobernos do Partido Popular. No reparto das axudas directas e de solvemento rural, contrariamente ao ton triunfalista do goberno da Xunta, hai feitos objetivos preocupantes para Galiza. Galiza ven cobrando só o 3% das axudas directas da PAC porque que chegan a España cando supón alrededor del 6% de la producción agraria entre 8 y 9% de las explotaciones y de empleo agrario. Se en el periodo anterior de APAC, el Programa de Desenvolvimiento Rural de Galicia contó con 1.500 millones de euros, en el periodo 2014-2020, según la información de la propia Xunta, va a tener 1.187 millones de euros, más de 300 millones de caída, o que lo mismo, un 21% menos. Por tanto, los labregos y labregas, los gandeiros y gandeiras, fixeron os seus deberes, pero agora topanse con problemas que non dependen deles, como é o problema do acceso á terra para dispoñer dunha base territorial que lles permita diminuir a compra de pensos. O fin da cota látea pon en risco as explotacións actuais que un goberno responsable teria que apoyar e abre a oportunidade de recuperar pequenas explotacións que poden ser unha fonte de autoemprego para persoas expulsadas de outros sectores pola crise económica.
o profesor titular do Departamento de Economía Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela, Edelmiro López Iglesias, respecto a este problema, di que Galiza necesita facer as explotacións menos dependentes da compra de alimentos para o gando e máis baseados na produción de forraxes, e iso supón meterlle o dente o problema da terra. Consolidar unha industria transformadora galega e organizar a relación na cadea productiva entre gandeiros, industrias e cadeas de distribución que hoxe rexen pola lei da selva. É preciso pensar a mellora da estrutura territorial agraria de Galiza dentro dun plano estratégico para o agro e non facer unha lei para dar por mortas as concentracións parcelarias en marcha e tentar recadar fondos endurecendo o réxime sancionador. Se pensamos que o agro debe ser, en primeiro lugar, a principal fonte de alimentos para nosos cidadáns, entón é cando cobra sentido falar de recuperar superficie agraria útil, pero require, ademais, un sector agroindustrial galego e non o fiasco estafa de alimentos lácteos. Hoxe temos un sector lácteo potente na producción, con explotacións que son viables a medio e longo plazo na Unión Europea, pero temos unha industria láctea en Galiza enormemente débil e de capital galego aínda máis. Galiza produce 40% do leite do Estado. A industria láctea ubicada en Galiza non chega ao 10% en termos de emprego e valor engadido sobre o conxunto do Estado. E a de capital galego aínda anda na terceira parte. É dicir, producindo 40% do leito do Estado, a industria de capital galego supón o 3% da estatal. E se non hai unha industria que completa a cadea productiva, o sector galego seguirá sendo vulnerable. Compre comercialización propia de circuitos curtos e todo o que é sabido, e vostedes, os do Partido Popular, ouvío moitas veces sen escoitar nunca. Cando o agro galego volva a ser a principal fonte de alimentos, moitos dos perigos ecolóxicos como os incendios diminuirán. Recuperarase a poboación do rural, o comercio das vilas. Será un sector fundamental para unha recuperación económica sostible. Ademais, o texto do proxecto de lei falta e o máis importante que son os incentivos fiscais. Tamén cumpriría regular a protección dos dereitos dos propietarios das terras en dono, que en moitos casos son propiedade de migrantes ou fillos e netos de migrantes dos que o PERPE se lembra só para traer unhas sacas de votos cada 4 anos. E se non é posible localizar os propietarios, que esas terras pasen ás parroquias. Polo tanto, manteño as emendas ao proxecto de lei de mellora de estrutura territorial agraria de Galicia e lamento que hoxe Galiza perda gran oportunidade de acadar un acordo parlamentar que propicie a recuperación do sector agrogandeiro galego e a creación dunha industria agroalimentaria galega. Na emenda 1 trata de dar prioridade ás explotacións familiares, ás formas cooperativas e á propiedade comunal, medida que considero básica para asentar poboación no rural, garantir a produción de alimentos de calidade e mellorar a cohesión territorial. Entendo que a negativa do Partido Popular a aceptar esta emenda é consecuencia da súa aposta por entregar o noso agro ás multinacionais do sector para que segan a explotar os nosos labregos e labregas. A redacción do artigo 1 simplemente fala de priorizar as explotacións familiares, as formas cooperativas e a propiedade comunal co fin de acadar os obxectivos xerais que se recollen no artigo 2. No artigo 2 trata, a miña emenda, de declarar que a entidade xestora será a parroquia nos casos de terras sin dono, porque as terras non son dos concellos nin das xuntas, as terras son dos veciños e veciñas da parroquia. O apartado 4 modificaría a redacción do xeito que recolla cos predios integrantes da masa común que a entidade xestora do Banco de Terras cualifique como de aptos para os seus fins pasarán a ser titularidade da parroquia ou parroquias na proporción de terras achegadas. Nas emendas 3 e 4 tratan de eliminar no punto 4 do artigo 56 e no punto 6 do artigo 57 a indefinición sobre acceso ás axudas específicas para inmatriculación rexistral dos predios. O texto do proxecto de lei fala de que estas estableceránse de ser o caso sen aclarar cando será o caso ou cando non será o caso. Unha indefinición que, ademais de basearse na falta de transparencia na actuación da Administración, crea inseguridade xurídica e indefensión á hora de reclamar o seu establecemento ou aplicación. E o mesmo ocorre en relación coa emenda 5 de sustitución do artigo 58.1, eliminando a inconcreción sobre que poderase promover
promover un proceso especial de reestructuración parcelaria. Ou se promove ou non se promove. Estamos a falar das consecuencias da execución dunha obra pública ou da explotación dun couto mineiro e como mitigar os efectos prejudiciais sobre a estrutura das explotacións agrarias existentes na zona afectada. Polo tanto, considero que sempre que explotacións agrarias estean afectadas por unha obra pública ou explotación mineira, debe procederse a reestructuración parcelaria. Se así o solicitan, tal como se recolle na emenda número 6, ao menos o 50% das persoas titulares de explotacións agrarias inscritas nos diferentes rexistros oficiais e con actividade na zona afectada directamente por aquela. A emenda 7 trata de garantir que antes da ocupación dos terreos o promotor do proxecto execución presentará o compromiso financiero que garanta suficientemente o pago dos custos de reestructuración parcelaria. Non é suficiente con que exista un compromiso financeiro, senón que este debe garantir a cobertura dos custos. Ningún promotor debería poder iniciar a execución dunha obra sen a total garantía financiera para cubrir a totalidade dos custos derivados de dita actuación. Polo tanto, non se entende que sexa a Xunta a que insista en que non ser garantista. A única explicación que pode ter esta actitude é a non querer perxudicar intereses empresariais alleos a Galicia e alleos, polo tanto, o rural galego e o desenrolo do mesmo. Nega coa cabeza o propio goberno, pero a mí me gustaría unha explicación, porque me parece increíble que non se sexa garantista na reestructuración dos terreos e que non se exixa que a garantía sea suficiente para esta función. É algo insólito. A emenda 9 tamén influye na exposición de motivos e é porque non se entende como foi rexeitado incluir a necesidade de implementar instrumentos para que o agro recupere a función estratégica de producir alimentos de calidade e suficientes para a cidadanía. Aquí a única explicación que se lle pode topar volven a ser os intereses coas grandes empresas productoras e distribuidoras. Ningún goberno que pretenda gobernar o seu país nega a posibilidade de que o seu agro dé alimentos de calidade suficientes para cubrir as necesidades do seu povo. Eu creo que só a Xunta de Galiza, gobernada polo Partido Popular, é capaz de non aceptar unha emenda deste tipo. Ante a envergadura da tarefa, a súa trascendencia nacional e a súa repercusión nas xeracións futuras, propuña na emenda número 9 contar co apoio de técnico das universidades completado co que reside nas Labregas e Labregos para acadar un plan estratégico para rural con máis amplo consenso posible político e social. Pero PP, na súa soberbia, tamén rexeitou esta posibilidade. A única opción para salvar o noso agro. Nin escoitan a oposición, nin escoitan os labregos e galabregas e néganse tamén a contar coa opinión das universidades. Unha total falta de sentido de goberno para o noso país. Algo que lamento e unha oportunidade, dende logo, perdida. Nada máis, moitas grazas. Polo Grupo Parlamentario do Bloque Nacional.